Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Muy buenas tardes y bienvenidos un día más a Espacio Abierto aquí en Televisión de Ferrol. Hoy vamos a tratar un asunto que no solamente afecta a la ciudad de Ferrol, sino que afecta a todos los concellos de la comarca y pues fundamentalmente afecta a la ría. Vamos a hablar del saneamiento de la ría y de ese proyecto que se ha anunciado para los próximos años con el objetivo de sanearla íntegramente. Hoy nos acompaña para hablar de este asunto el delegado de la Sociedad Gallega de Historia Natural, Xoán Luis Ferreiro Caramé. Xoán, buenas tardes y bienvenido. ¿No? Gracias. Bueno, estamos hablando de un tema que no es nada, digamos, nada menospreciable, porque es un tema que afecta, pues por una parte, a lo que es el entorno natural en sí, por otra parte, al ámbito del empleo, con esos mariscadores que, lógicamente, viven fundamentalmente del estado de la ría, y cuanto mejor esté, lógicamente, pues mejor les va a ir a ellos también. Y respecto a este proyecto, eso hay que recordar que acabáis de enviar a los partidos políticos en el ámbito de Galicia pues unas diferentes demandas y también un estudio que habéis hecho vosotros sobre cómo está ese proyecto, y un poco por empezar analizando ese estudio, ese documento que habéis enviado. Lo primero que hacéis, Xoán, es rechazar lo que denomináis red unitaria, ¿no? Es decir, esa red que mezcla tanto aguas pluviales como aguas fecales en un mismo ámbito, ¿no? Bueno, ¿cuáles son los motivos, ¿no?, de ese rechazo? A ver, hai dúas cousas. Por un lado, porque é imposible que unha rede poda bombear toda a agua cando chove, que poda bombear toda a agua hasta a depuradora, mas cando os colectores teñen un volume determinado. É imposible en momento de chuvia que se poda bombear todo. E máis, no mesmo proxecto presentado, bueno, que defende a Coaesi e que apoia o Concello, nese mesmo proxecto xa se fala dun determinado número de vertidos que depende, pero non menos de 29 vertidos ao longo do ano, cada vez que chove con intensidade, non? Nos entendemos que unha vez que se fai unha inversión, esa inversión ten que ser para evitar que volvan a ir vertidos de aguas fecais á ría, pero no momento en que mezclas, vai ir para o mar, non? Pero ademais por outro motivo, porque entendemos que a agua doce ten que chegar ao mar. A ver, cando chove, os primeiros minutos de agua de chovia hai que quitalos, que non cheguen a ría. Por que? Pois que isto é unha cidade, nunha zona rural non habería problema, en gran parte absorbido, pero nunha zona urbana, cando chove, os primeiros minutos hai un lavado de rúas, de tellados, sí, donde hai, pois, un pouco de todo, non? Vamos a explicar un pouco de todo, claro. Mezcla, sí. Entonces eso, convinte retiralo. Esos primeiros minutos de agua de chuvia, sí, é preciso retiralo. Pero o resto da agua de chuvia ten que chegar ao mar. Es decir, estamos falando dunha ría, non dun océano. E a ría necesita un aporte de agua doce, como é normal en calquera outra ría, simplemente por os seres vivos que ali viven, precisan desa agua. Bueno, ¿y de qué manera se podría hacer, ¿no?, ese objetivo que comentas? Aí, a ver, en principio nos entendemos que é preciso facer unha rede separativa, que está feita en parte, en algunhas zonas da cidade onde está a rede separativa completada, hai outras zonas onde non está completada. Nos entendemos que evidentemente isto a longo prazo, non decimos que se prolongue o proxecto de saneamento hasta que este a rede separativa rematada. Nós o que pedimos é que se modifiquen os tanques de tormenta, porque como están funcionando, hai outros países onde está funcionando, en Francia moitos sitios está funcionando, un sistema que permite reter os 20 primeiros minutos de agua de chuvia e o resto continuaría para o mar, non? Neste caso continuaría para o mar. Evitaríamos verteras fecais, evitaríamos que esa primeira agua de chuvia contaminada chegara ao mar, porque iba a ir á estación de depuración, habría un tanque con capacidade suficiente para reter esos 20 primeiros minutos e o resto chegaría ao mar. Nós o que pedimos é que os tanques, por eso pedimos información de como están diseñados, nós o que pedimos é que os tanques se adapten a este modelo. Evidentemente, non vai ser posible que isto funcione dese modo mentre non estea a rede separativa rematada. Pero, se eu teño un tanque que me permite facer eso, no momento en que a rede separativa estea rematada, si o podo levar a cabo. Teríamos que sufrir, aínda esos vertidos esporádicos, pois 5, 6, 7 anos, vale. Pero sabemos que ao final dese período, eso sería posible. Tal como están diseñados, non se pode facer nada, porque están feitos, o sistema unitario que quere decir que vai conxunto pluviais e fecais. Aí non hai separación ninguna. Pluviais e fecais chegan aos tanques e pluviais e fecais se bombean. Os tanques non teñen, xa non é que non teñen capacidade os tanques, que non a teñen, pero que ademais o colector non ten capacidade para enviar toda esa agua á depuradora. A parte da sobrecarga que representaría para a depuradora, meterlle agua de chuvia limpa que non sería necesario depurala. Non digo os primeiros 20 minutos, sino despois, sí. Botan para días chovendo, sería unha barbaridade.
É preciso que esa agua chegue ao mar, é preciso que esa agua non vai á depuradora, porque, que decía antes, non só non poden os tanques, sino que ademais non pode o circuito con ela. Entón, lóxicamente, ten que haber vertidos, que é o que les din, ten que haber vertidos, ten que haberlos porque non tienen capacidade. Nos entendemos que non é para xogar, antes falabas de emprego, non só os mariscadores, son alrededor de 500 familias que vivimos, eu tamén, porque traballo nunha cofradía, son emprego dunha cofradía, ademais hai máis actividades ligadas ao mar. Por exemplo, clubs de remo, ou unha praia como a de Garanza que está infrautilizada ou que debería estar incluso prohibida pola contaminación que soporta, non? Si as praias, si na ría de Ferrol o mar estuviera limpo, se pudieran usar as praias, ao redor das praias tamén podería haber outro tipo de actividades do sector terciario que tamén podería xerar riqueza, non? Non é simplemente o marisqueo, é moito máis que eso. É moita máis riqueza para Vamos a continuar, Xoan, hablando de esos diferentes puntos que tratáis en ese documento, pero antes quería hacerte una pregunta, digamos que fundamental, ¿no? Hablando del nivel de contaminación de la ría, ahora mismo, ¿cómo veis vosotros la ría? ¿Cómo se encuentra la ría, ¿no? Antes de que todo este proyecto pues culmine, ¿no? En el año, en principio, de 2015, pero nunca se sabe pues cuándo puede ser, ¿no? Bueno, a ría, e non é que o diga eu, hai datos publicados no DOE, no BOE, é a ría máis contaminada de toda Galiza, tendo en conta que Galiza ten máis do 90% das aguas máis contaminadas de todo o Estado. Temos as aguas máis contaminadas de Europa. E en concreto, a ría de Ferrol, temos unha zona que é a enseada de Caranza, que é a zona máis contaminada de todo o Estado. E, desde logo, publicado de toda a Unión Europea. Non sei se igual hai algún sitio ou algo, pero que non este publicado como tal. Sí. Pero recoñecido como tal, recoñecido polo Intecmar, que é o que fai a evaluación de contaminación microbiolóxica, a enseada de Caranza é unha zona de exclusión, onde apenas hai vida, prácticamente abiótica, non existe vida de ningún tipo. Non? Hai outras zonas da ría que están en moi malas condicións, pero temos unha gran parte da ría, é a ría con maior porcentaxe de zona C, é dicir, altamente contaminada por contaminación microbiolóxica, é dicir, por vertidos de aguas fecais. Eso xa independentemente da contaminación industrial, especialmente como pode ser forestal do Atlántico ou Megasa, non? Que son as máis contaminantes medioambientalmente falando. Xa sin falar de outro tipo de cousas, referíndonos só ao que é medio ambiente, temos unha das rías máis agredidas e máis contaminadas. Unha das máis agredidas, pero contaminada a que máis, con diferencia. E microbiolóxicamente, desde logo, a que máis. Hablabas de la zona de Caranza, ¿es la zona que más os preocupa, Xoan, o hay otras de toda la ría que os preocupan por su nivel de contaminación? Todas as zonas... O problema desta ría é que se suman dúas cousas mal feitas. Non? Por un lado son os vertidos de aguas fecais sin depurar, aguas industriais tamén, pero especialmente as fecais, e por outro lado, determinadas infraestructuras que o que fixeron foi pechar algunhas zonas. O caso da enseada de Caranza é o espigón este das pedras, como chamamos ali, non? Os veciños de Caranza. No caso da Malata, o Porto do Carbón, que en principio permitía o paso de agua, logo foi pechado e limitou moitísimo, limitou e limita o intercambio de agua oceánica. Bueno, do resto da ría. Unha vez que chegamos xa a medio da ría, un pouco máis hacia o fondo, nos encontramos con todo o astano, non? Que foi comido ao mar, pero que además temos a Avenida das Pías, que só ten un paso de apenas 300 metros, para unha anchura de casi 2 metros de ría. Non? Entón, limitas o paso de agua aí. Eso que fai? Pois que tanto a zona de San Valentín como a Ensenada da Gándara se suman xunto con Caranza e a Malata as zonas máis contaminadas da ría. Seguimos máis hacia o fondo e nos encontramos con que pasa o tren e hai apenas 180 metros de paso e en este caso ainda peor porque está nun extremo. Só fai que, por exemplo, a desembocadura do río Velelle está totalmente colmatada, os mariscadores que teñen ali embarcacións só poden acceder, entrar e sair, co mar cheo, co mar baixo, a mesma desembocadura do río é imposible pasar, porque está, ao non haber circulación de mar, porque está pechado por culpa da estructura o recheo que fixeron para pasar o tren, aí non hai circulación de agua, non hai máis que depósitos e iso está totalmente cheo. É dicir, é a ría en xeral. Eu comentaba o caso de Caranza, pero o caso de Caranza é un escándalo e é o único reconocido como tal en toda Galiza que unha zona que supera a C, non ten letras xa, non sería D ou E ou que fora, pero que xa supera a C. É dicir, o límite da zona C son 47.000 E. colis, son as bacterias que nos temos no intestino, pero 47.000 E. colis por 100 mililitros de agua e líquido, bueno, viande líquido intervalvar de ameixas, no caso de Caranza sobrepasa con moito. Sobrepasa, quero dicir que
máis do doble, máis do triple desa cantidade, é dicir, unha auténtica barbaridade. Ao lado está a praia, apenas a pouquiña distancia. Hablabas antes, Joan, de las lluvias, ¿no? Voy a volver al asunto de las lluvias, porque ahora que estamos entrando en otoño ya es una época de intensas lluvias. Y a eso teméis, ¿no? Porque en ese documento también reflejáis vuestro temor al modelo de estación tanque de tormenta, ¿no? Al tanque de tormenta por las consecuencias que puede tener esa estructura o esa infraestructura en la época de lluvias, ¿no? Como esta en la que estamos entrando, ¿no? Bueno, ¿en qué se fundamenta, ¿no? Ese temor al tanque de tormenta? A ver, se fundamentan que eles mismos, os que diseñan o proxecto, eles falan de que das dimensións do tanque, da capacidade de bombeo do colector e do volume de chuvia que se pode recoller, porque os tanques se establecen en función dun parámetro fundamental que son hectáreas, é dicir, se divide en determinadas zonas e unha superficie en hectáreas e a partir de aí se aplica unha capacidade dese tanque. O problema é que ese tanque logo virte nun colector, e o colector ten unha capacidade limitada. Si cae a chuvia, unha chuvia como a de agora, pois non habería problema, pero se temos unha chuvia con maior intensidade, é imposible, por un lado, recoller todo ese volume de chuvia, porque xa non están diseñados para eso tampouco, porque sería imposible. Non están diseñados para eso porque sería imposible bombealos, porque o colector non ten capacidade. Non ten capacidade. Entón, agora mesmo nos atopamos con que, por exemplo, o tanque da Ranita vai verter no porto de Ferrol. Xa ten unhas estructuras de vertido, 2 tubos de 1,80 m de diámetro, que ni siquiera están na parte alta do tanque, como están os demais diseñados, están a media altura do tanque, é dicir, ni siquiera se van a encher os tanques, co que vayan pola mitad se empezan a verter. No caso de Caranza é máis escandaloso, porque tanto Esteiro 1, como Esteiro 2, como Caranza 1, como Caranza 2, van verter a enseada de Caranza. Esteiro 1 e Esteiro 2 van a verter a través do río do Tronco, que inda que ten feita a separación das aguas fecais, neste caso, o colector, o que o tanque de tormenta, o Esteiro 1 e o Esteiro 2, conectan co río do Tronco, é dicir, que en principio non, pero cando chove con intensidade volverían a meter fecais a través do río do Tronco. E logo Caranza 1, que está ao lado da, non sei como se chama, Juan de Escaño, non sei que de Escaño, a escola esta militar, ali iría o Caranza 1, e o Caranza 2, que está no medio onde empeza a Avenida do Mar, entre o auditorio e a primeira rotonda, verterían nesa enseada de Caranza. Teríamos 4 tanques de tormenta vertendo de novo nunha zona que xa está catalogada como zona de exclusión. Teríamos despois o de Caranza 3 e Montón, que botarían ali, en Caranza, en riba da praia, porque verterían en riba da praia, tanto Inxerto 1 como Gándara como Cadaval botarían tamén a ría. Entón, para nós é unha barbaridade, non? É que o problema é posible facer outro tipo de diseño? Sí. Dicir, non ten por que ser sistema unitario, que non ten que o sistema unitario é máis moderno, non, o sistema unitario que se está utilizando, pero non porque se xa moderno, non sabemos por que optan por esa solución, pero desde logo no Estado español prácticamente todo o sistema unitario, pero en outros países non se está facendo así. E nos entendemos que unha vez que se fai un investimento, e é un investimento moi costoso, do que ademais os veciños temos que pagar un 10%, tanto os veciños de Ferrol como os de Narón, o goberno municipal de Ferrol e Narón asumiron a parte que lle correspondería a Coes e o temos que pagar, é dicir, ainda por riba que temos que pagar, nos van facer un saneamento insuficiente. E insuficiente hoxe e insuficiente mañá, que é o peor. Porque nós que propoñemos é que non que se paren as obras, nós non queremos que se paren as obras, nós queremos que se execute o saneamento, queremos a ría saneada. O que queremos é que se faga a modificación dos tanques que permita nun futuro non moi lonxano, canto máis perto mellor, que se poda verter todo a depuradora, que non vayan máis fecais á ría. Hablabas antes, Juan, de que efectivamente vosotros veis claramente que hay otro proyecto, hay una alternativa que se podría llevar a cabo. ¿Crees que no se lleva a lo mejor por criterios económicos, por ejemplo? A ver, que nos criterios económicos entran moitas cousas. Ademais do que é estrictamente o criterio económico que pode ser o proxecto en sí, xa sin entrar en outro tipo de consideracións, tamén entra este tipo de obras, como se executan e como se deseñan, non? Porque a veces se deseña máis en función das empresas constructoras que dos veciños e do medio ambiente neste caso, non? Se pensa máis na empresa que o vai construir, porque a veces xa están casi dados de antemán, non? Ou como se van a levar a cabo. Se eu fago un proxecto que é insuficiente dentro de 10 anos teño que volver a facer outro, a ganancia vai ser para a empresa constructora. Para os veciños non vai ser, pero para a empresa constructora sí. Se eu executo hoxe en día un proxecto que me vai servir para dentro de 10 e dentro de 20 anos, os veciños vamos a ganar.